Veleiros procedentes de diferentes portos do Cantábrico sucarán de novo a costa de Lugo polo Camiño do Mar. A cuarta peregrinación marítima de cruceiros arrincará na mañado sábado 17 de agosto dos portos de Viveiro e Ribadeo. A Romaría Náutica é un dos referentes deportivos de promoción turística da Mariña Luguesa. Desde a Diputación Provincial apostamos por esta iniciativa porque apostar pola economía da Mariña Lucense é apostar por un motor económico que esta peregrinación facémola en unha época estival, pero que este motor económico pode ser de forma desestacionalizada ao longo de todo o ano, de xaneiro a diciembre. A peregrinación ten ademais un valor reivindicativo. En Viveiro, como en Ribadeu, e os eh, amarres están casi todos pues, con alta ocupación. E vemos como en outras vilas, concretamente pues, evidentemente na vila de Foz, pero en outros puntos como en San Cibrao ou en Murela, vemos como temos estas carencias destes portos deportivos, que creo que, eh, ademais, serían potencial. Aproveitamos pues, esta peregrinación marítima para reivindicar ese camiño do mar, para reivindicar esa oficialización, e que seña efectivo, os estudos están feitos, hai un gran traballo detrás, un arduo traballo detrás, e o que queremos é que se, eh, pois, pues, se poña en valor. As embarcacións e o público que desexe participar pode inscribirse de balde ata o día 14 de agosto. A información que precisan poden atopala na página web da Deputación e no Club Náutico de Foz.